Bueno, Dani, antes que nada, como te atopaches desa lesión de pubis que superaches? A verdade é que esta pausa que tiven de 2 semanas veume moi ben, controlaronme bastante a carga durante estas semanas, non parei en ningún momento, a verdade é que estuve fortalecendo os aductores e toda esa zona, a verdade é que estou como a novo e con moita enerxía e a verdade é que temos uns profesionales moi bons neste clube que me axudaron moitísimo e a recuperación foi bastante máis rápida do esperado. Bueno, unha vez que estás listo, voltas a ter minutos nunha victoria fundamental, non por o equipo. Sí, o importante era hoxe ganar como fose, xogando ben, xogando mal como fose, porque estábamos nunha situación moi delicada, nun momento moi delicado para o clube, penso que o obxectivo era gañar e así foi. Ao final parece que imos gañar sen sufrir moito, pero meten un gol aí no último momento e xa empezan un pouco as dúbidas, pero bueno, soupemos sufrir xuntos como equipo, cos que a afición que empuxou desde que chegamos ao estadio, e eso deu-nos moitas forzas e confianza para conseguir os 3 puntos. O remate do encontro, o vestiario, imagino que sacou o peso de encima, non? Pola victoria. Sí, sacámonos un peso entre nós mesmos, porque, a ver, nós estábamos tranquilos porque sabíamos que non estábamos a facer as cousas tan mal como para non obter os resultados que queríamos, pero, bueno, ao final isto é fútbol e trátase de gañar, non? Sentimos moito alivio e moito ánimo para esta semana que imos afrontar con moitísimas ganas, porque penso que podemos ganar aos 2 rivales que se nos veñen por diante. Ao final do partido todos os xogadores saíron do banquiño, contame un pouco como vivichedes en primeira persoa, obviamente, esa liberación. Sí, sabemos que estamos todos moi unidos, o que se fala en rueda de prensa de que é un equipo que nos levamos moi ben e temos moi bon grupo, non é fume, senón que é a realidade, e penso que os que están hoxe sancionados ou non convocados pois empuxaron e sentímolos moitísimo desde o campo xunto ca afición, e penso que esa é a base deste equipo se queremos salir adiante, todos unidos, e penso que participamos absolutamente todos con este novo entrenador xa, isto é o que queda, remar todos xuntos nunha dirección e aproveitar as oportunidades para sacar os 3 puntos.